Acompañado da deputada provincial de Plans, Cristina García, o presidente da Deputación da Coruña desprazouse ata o Concello de Ribeira, onde foi recibido pola alcaldesa e demais membros da corporación local. Alí, Valentín González Formoso fixo balance dos investimentos do POS na comarca do Barbanza, que o pasado ano ascenderon a 11 millóns de euros. Contía que na actual convocatoria verase incrementada grazas á aprobación dun plan adicional. Aprobar en breve, no mes de abril, un plan adicional, o primeiro plan adicional deste POS, un plan que leva investido na comarca do Barbanza 111 millóns de euros, que leva financiado 603 obras nos concellos, nos 11 concellos da comarca, e ademais leva financiado aquilo que non se ve, que son o gasto que chamamos os xestores públicos gasto corrente, que en realidad é unha inversión, porque entendemos, e hai que entendelo así, que financiar o salario dunha traballadora de dependencia, do servicio de axuda no fogar, non é un gasto corrente, sino que é un gasto recurrente, pero é unha inversión social. A deputada responsable destacou a autonomía que se outorga aos concellos á hora de decidir en que invisten os fondos deste plan, cuantificados en base a criterios obxectivos. Aposta pola autonomía municipal, é dicir, pola decisión dos propios concellos de en que é necesario investir, de dar resposta ás necesidades reais da veciñanza, e que aposta pola transparencia e polos criterios obxectivos. Tamén a alcaldesa de Ribeira destacou a importancia deste programa tanto no que respecta a dotación de servizos ás parroquias como a posibilidade de financiar gasto corrente, supoñendo un importante alivio para as arcas municipais. Ese gasto corrente, ao que se lle pode denominar, como decían, inversión, pois efectivamente é un dos maiores problemas que temos os concellos para ser capaces de cuadrar o orzamento municipal. En este caso, pois temos que aproveitar todos estes recursos que venen de outras administracións, como pode ser pois este POS, ou como pode ser neste caso tamén pois a aportación que se nos vai a facer para o SAF, que sabemos que é tamén pois un servizo moi recurrente, moi demandado nos concellos. Tras a visita ao Concello, a Delegación de Autoridades desprazouse ata o campo de fútbol de Oleiros, onde se está a executar a reforma integral dos vestiarios cun investimento de máis de 150.000 euros, financiados con cargo plan único.